Tamén se crea emprego con proxectos como o Museo Interactivo da Historia de Lugo. Medio cento de persoas están a traballar na súa construción e 10 empresas da provincia traballan indirectamente, pero ademais o museo suporá un importante atractivo turístico que contribuirá a dinamizar a economía da cidade. A construción e a musealización suporán un investimento de preto de 10 millóns de euros. A muralla, a catedral e o Miño sumarase este mesmo ano outro importante reclamo para visitar Lugo, o Museo Interactivo da Historia que se está a construir na zona de Frixa. Aproveitando novas tecnoloxías para coñecer quenes somos, de onde vimos, e coñecendo quenes somos e onde vimos, saberemos moito mellor a onde vamos. E onde vamos é fortalecer o sector turístico na nosa cidade porque é importante para a nosa economía, para o noso comercio, para a nosa hostelería. Pero na actualidade este proxecto xa está a ser un dinamizador da economía da cidade. Na construción do edificio, que ten a maior parte da súa estrutura soterrada, están a traballar medio cento de lucenses. Ademais, son 10 as empresas locais, as empresas de Lugo, que están a traballar indirectamente para este museo, para a constructora. Por exemplo, as estructuras do museo, que son imponentes e que todo o mundo pode velas agora, se están a fabricar en Lugo. A súa ubicación na zona de Frixa ten un claro obxectivo. Había un compromiso de equilibrar a cidade, compromiso que se está cumplindo e cada día máis, que o norte e o sur quedaran equilibrados no que se refire a equipamentos e a dotacións. A construción do edificio supón un investimento de 7 millóns de euros. Para a musealización destinanse preto de 2,5 millóns que serán aportados polo Fondo Estatal de Investimento Local. Fondos que ademais adican unha boa parte ás novas tecnoloxías. Por eso acudiuse a estes fondos e se destinarán un importe moi axustado porque é unha prioridade tamén nestes tempos non realizar ningún despilfarro económico. En total, preto de 10 millóns de euros, 50 veces menos, segundo se apunta desde o Concello, que a cantidade destinada á Cidade da Cultura. O alcalde de Mondoñedo considera moi positivo para o Concello a decisión da Deputación de poñer á venda o Hotel Mirador logo de anos de abandono. O déficit de prazas hoteleiras no municipio mindoniense fai vital esta dotación para potenciar o sector turístico. O obxectivo do organismo provincial é darlle a mellor saída posible para poñer en valor estas instalacións públicas que agora están en desuso. O alcalde de Mondoñedo comproba o estado de deterioro que sufre o Hotel Mirador, que leva anos abandonados en que se lle este a dar o uso turístico para o que foi adquirido en 1967. A última concesión foi en 2003 e en 2005 resolveu o contrato por impagos parciais. É un problema que nosotros heredamos do exercicio anterior, do goberno anterior. Logo, cando nosotros tomamos posesión do goberno, isto xa non estaba funcionando. Evidentemente que, mentre estamos nós, isto foi deteriorándose porque veo xente a roubar, isto é un peligro primeiro, é un problema para a seguridade do cidadano que veña aquí. A zona privilexiada na que está ubicado convirte este inmoble no lugar ideal para crear un novo espazo turístico na provincia. En primeiro lugar, porque de aquí hai unhas vistas moi bonitas do valle de Mondoñedo, polo tanto, necesita Mondoñedo plazas hoteleras. Nós queremos potenciar o turismo e sin plazas hoteleras e sin restaurante, é dicir, o turismo non pode ser potenciado. A decisión da Deputación de iniciar o proceso para a venda do inmoble fará posible a posta en valor deste edificio e dotará a Mondoñedo dunha infraestructura fundamental para atraer visitantes. Por eso vemos moi positivo que a Deputación en este momento poña á venta. Non entro a valorar se o precio que de licitación é o correcto ou non, porque non é a miña profesión. É dicir, os técnicos da Diputación o habrán tido en conta, o habrán valorado. O prezo fixado para a súa adquisición é de 336.000 euros. As obras de reparación da ponte de Cubilledo en Baleira avanzan a bo ritmo. Tras o seu derrubamento polas riadas de principios deste mes, a Deputación actuou coa máxima celeridade ao aprobar pola vía de emerxencia os decretos que permitiron a contratación directa da obra. Os traballos de reconstrucción da ponte teñen un prazo de execución dun mes. O investimento para leválos a cabo supera os 70.000 euros. 5 operarios, coa axuda dunha pala e unha retroexcavadora, traballan arreo desde hai unha semana no arranxo da ponte de Cubilledo. Creo que a Diputación Provincial de Lugo actuou con unha diligencia extraordinaria, pues en un plazo de 12 días pudimos señalizar y evitar daños a las personas que transitaban por la misma. Hicimos una proposición de emergencia de 200.000 euros para solucionar este problema y otros de esta carretera que presentan también dificultades al tráfico por derrumbes y por algún socavón.
O deputado de Infraestructuras da institución provincial supervisou o inicio das obras que teñen un prazo de execución dun mes. Lo que vamos a hacer ahora en estos momentos es una obra de calidad extraordinaria, porque vamos a hacer realmente una puente que era algo que no existía. Existía una chapuza con un par de tubos y un dique que no cumplía con las funciones que tenía que cumplir y dejar pasar el agua, como se puede comprobar. A nova ponte terá 9 metros de lonxitude con alicerces de formigón para garantir a seguridade dos usuarios. Esta semana chegaba a Lugo a exposición interactiva Falemos de Drogas da obra social La Caixa. A mostra itinerante permanecerá na cidade ata o día 3 de marzo na carpa instalada na Praza da Horta do Seminario. O programa, que conta co apoio do Concello de Lugo, ofrece información e formación sobre o consumo de drogas á mocidade, ás familias, profesores e profesionais da sanidade. A exposición poderá visitarse durante toda a semana, incluídos días festivos. O 4 de febreiro remata o prazo para inscribirse no primeiro Congreso de Turismo Destino Lugo que organiza a Deputación o 9 e o 10 do mes que ven. O obxectivo desta iniciativa é dar a coñecer distintas experiencias e crear un espazo de debate para os profesionais e as administracións implicadas no turismo da nosa provincia. Durante as 2 xornadas presentaránse iniciativas turísticas que se están a desenvolver en diversas rexións de Gran Bretaña e Finlandia ou en Valladolid, Segovia, Palma de Mallorca e Barcelona. A vindeira semana comenzan 6 obradoiros incluídos na programación de inverno do Centro de Artesanía e Deseño. O primeiro, de modelado de arxila, será o luns 31 de xaneiro. O 3 de febreiro empezará o de iniciación ao encaixe de paliños. O día 4 será a primeira xornada de 3 cursos: introdución ao traballo artesanal en pedra, afilado de ferramentas para cestería e técnicas directas de gravado. Por último, o 5 de febreiro empezará o obradoiro de esmaltes e lume de xoiería. Os interesados poden inscribirse a través da web do centro ou na sede do Central. O 31 de xaneiro remata o prazo para presentar traballos o 11º Premio de Poesía Fiz Vergara Vilariño que convocan o Concello de Sarria e a Agrupación Cultural Ergueitos. As obras, que deben estar escritas en lingua galega, terán unha extensión mínima de 400 versos. As bases completas poden consultarse na páxina web do Concello. O premio está dotado con 6.000 euros. 175 centros educativos da provincia recibiron as bases do concurso da literatura epistolar. Imagínate que es unha árbore no bosque, que convocan Correos e a Deputación de Lugo. O 1 de marzo remata o prazo para participar. O gañador representará a España no concurso internacional de a Unión Postal Universal. O xurado está formado por Darío Xoán Cabana, Marica Campo, Pablo Núñez, Lupe Bao, Manuel Romai e Xoán Vilacastro. O obxectivo é sensibilizar os escolares da importancia do medio ambiente e de poñer en valor as reservas da biosfera de Lugo.